4 novos vehículos incorporaránse á flota do Concello de Cambados. Virán para substituir a outros de máis anos, cuxo mantemento xeraba gastos elevados ao goberno local. Tiñamos 2 vehículos que vamos a dar de baixa, un é unha Citroën C15 e outro é unha furgoneta que está actualmente está no taller e que, bueno, o coste de reparación era moi alto e decidimos xa, que quedase ali no taller e dala de baixa. E o que queremos é, renovar a flota tamén no Departamento de Obras e Servicio para poder dar un mellor servicio aos veciños en materia de limpeza e de acondicionamento de viais e evitar o que nos estaba pasando frecuentemente, que tiñamos a flota de vehículos moi constantemente no taller, non? O vehículo da Policía Local e o camión volquete sumaránse nas próximas semanas unha furgoneta e un camión grúa. O investimento é de 70.000 euros, que se realiza con cargo ao Plan Concellos 2015 da Deputación, na partida que se consignará para a Praza de Abastos. Non se trata de aumentar a flota de vehículos, sino que se trata de renovar para optimizar os consumos, para optimizar consumos, gasto de mantenimiento e consumos de combustible. Son coches con moitos menos anos que os que tiñamos anteriormente e, polo tanto, reducimos consumo de combustible e gastos de mantenimiento. Os gastos que xeran están a ser controlados polo Departamento de Contabilidade do Concello grazas a unha aplicación informática. Nela rexistran cada factura relacionada cos vehículos. En meter todos os datos de mantención de cada vehículo en un programa e nel sacábamos o gasto individual de cada vehículo para saber se realmente a comparación de os anos anteriores o que podíamos cambiar ou non para mellorar a economía. E non deixa de ser máis que algo que facemos todos nas nosas casas. O que pasa que nas nosas casas temos un vehículo, 2, e aquí hai un parque móvil extenso, aínda que non tan extenso como